O Nadal de Allariz segue incrementando a cifra de visitantes cada ano, a pesares das especiais circunstancias e das restriccións. Segundo os datos municipais, a afluencia de turistas que se achegaron a Tallariz e pasaron pola Oficina de Información Turística durante o Nadal aumentou con respecto ao mesmo período de anos anteriores, pasando de 3.600 en 2020 a 4.700 en 2021, o que significa un incremento de máis do 30%. A maior de parte destes visitantes proceden de Galicia, especialmente da provincia de Pontevedra. En canto o resto do Estado, Madrid e Castela León son as comunidades a cabeza. Nuns tempos tan complicados, a Llariz segue mostrándose como a un destino forte con moito que ofrecer. A ambientación de rúas con decorados sostibles, así como a programación específica de Nadal, na que tiveron unha gran acollida as actividades para os máis pequenos, como os obradoiros e os espectáculos infantís, foron un importante reclamo para a veciñanza laricana e visitantes. Os hotéis da de Iariz despediron 2021 cun alto nivel de ocupación que acadou o 100% nas fins de semana e festivos.